Aumenta a presión hospitalaria nas áreas sanitarias da nosa contorna. A zona de Santiago Barbanza conta con 21 pacientes ingresados e a de Pontevedra Salnés con 15. A xornada volveu rexistrar unha baixada dos casos activos en ambas áreas por segundo día consecutivo. Que tal? Boas noites. A situación evoluciona favorablemente, pero os contaxios diarios continúan. De seguido ampliamos antes máis novas. O reinicio das obras de saneamento no Paseo da Ribeira en Rianxo e o conseguinte peche ao tráfico da zona volve a levantar o malestar de comerciantes e hostaleiros. Poio mobilizarase contra o peche da sucursal de Abanca en Campelo. O Concello convoca a veciñanza para unha manifestación que se celebrará mañá a partir das 8:30 da tarde. Satisfacción no Executivo sonense tras a xuntanza mantida co presidente da Xunta. Na reunión abordáronse varios proxectos de envergadura para o municipio como son a construción do novo colexio de Portosín ou o novo centro de saúde. O BNG propón a creación dun consorcio forestal en Galicia coa participación de capital público. A formación levará a proposta ao Parlamento o vindeiro 14 de setembro. Como adiantábamos ao comezo das novas, a área sanitaria de Pontevedra Salnés rexistra 2 novos pacientes ingresados con COVID-19. A día de hoxe hai 15 persoas nos centros sanitarios da área, 5 delas na unidade de cuidados intensivos do Hospital de Montecelo. En canto á cifra de contaxios activos, este xoves sitúase en 504. Son 25 menos que onte, despois de que se rexistraran 27 novos positivos. Dende o inicio do plan de continxencia da pandemia faleceron na área sanitaria 201 persoas coa infección activa. En área sanitaria de Santiago Barbanza, o volume de casos activos por COVID tamén volve a baixar. Hoxe sitúase nos 1.309, 8 casos menos ca onte. Pola contra sobre a presión hospitalaria. O número de pacientes ingresados é hoxe de 21. 16 son os ingresos en planta convencional e 5 os ingresados na unidade de críticos. Por concello soben os casos activos en Muros, Noia e Ribeira. En Muros hai hoxe 28 persoas contaxiadas, 2 máis ca onte. En Noia a cifra sitúase nos 39, 4 máis, e en Ribeira en 34, 1 máis ca na xornada anterior. No resto de municipios da zona, os rexistros mantéñense na mesma cifra ou incluso melloran. É o caso de Portodosón que baixa de 23 a 20, Rianxo que se sitúa hoxe en 13, 2 menos ca onte, ou Boiro que suma 25, 1 menos. Na Pobra repiten as cifras de contaxios de onte 17, mentres que Lousame e Oute seguen na franxa de 9 casos activos a 7 e 14 días. Mais novas, avanzan a bo ritmo as obras de humanización na zona do Rebel, en Sanxenxo. O proxecto da Deputación e o Concello actuará en máis de 73.000 metros cadrados. A zona de equipamentos contará agora con beiras rúas mellores e máis amplas, así como con grandes espazos verdes. O Concello de Sanxenxo e a Deputación de Pontevedra levan a cabo de forma conxunta un proxecto de humanización da zona do Rebel, en Vilalonga. O proxecto actuará na zona de equipamentos máis grandes da vila, en un espazo de 73.000 metros cadrados. Esta obra é unha obra que é unha mostra desa nova forma de facer as cousas. Primeiro, ter en conta que donde hai equipamentos ten que haber espacios públicos de calidade, ten que haber infraestructuras de calidade, que pensen primeiro en quen? Nos peóns, nas persoas. E aquí se ven, verdad? O proxecto mellorará as estradas, ampliará as beiras rúas e creará espazos verdes para o goce das persoas. Faltalle unha parte que eu creo que tanto a ti como a mí nos gusta moito, que son os espacios verdes, que son eses máis de 100 árbores que se van a plantar aquí, un espacio que se vai facer tamén para uso da gardaría municipal que temos aquí ás nosas espaldas. Pois, bueno, o colexio que se vai abrir próximamente neste curso escolar, temos o campo de fútbol que... O proxecto ten un custo de 1,3 millóns de euros cunha financiación conxunta, 900.000 euros a Deputación e 400.000 o Concello. Carmela Silva tamén cualificou a intervención como un exemplo das obras que se levan a cabo nos concellos de Pontevedra. Somos moi conscientes de que non podemos seguir a facer as cousas como as facíamos. As facemos de outra forma, con outros valores. Mobilidade amable, seguridade, accesibilidade, respeto ao entorno, creación de espacios para disfrute das persoas. E eu síntome moi orgullosa de que isto este así a acontecer. O alcalde mostrou a súa satisfacción por responder a unha demanda dos veciños de Vilalonga. A previsión é que as obras finalicen no mes de novembro. O reinicio das obras de saneamento no Paseo da Ribeira en Rianxo e o conseguinte peche ao tráfico da zona volve a levantar o malestar de comerciantes e hostaleiros, moitos deles integrados na asociación Somos Rianxo. Comerciantes e hostaleiros mostraron o seu malestar por este novo corte de rúa. Séntense prexudicados e critican ademais de que este se fixera de xeito repentino e sen previo aviso.
Pídenlle ao Executivo local a busca de alternativas, tal e como se comprometeran as diferentes reunións mantidas no Concello. Xa en xullo pasado convocaron unha concentración na Praza Castelao, en sinal de protesta polas molestias que lles está a causar esta obra, en defensa dos seus negocios e do desenvolvemento futuro da vila. Dende o Concello, o alcalde Adolfo Muiños volveu a manifestar que se trata dunha actuación que executa a Xunta de Galicia e que non é competencia do Concello. Segundo el, a busca dunha alternativa para a circulación do tráfico na zona é complexa. Muiños informou de que está previsto manter unha xuntanza a próxima semana, na que estarán presentes representantes da empresa e da Xunta e tamén comerciantes e empresarios afectados, da que agarda poida saír unha solución satisfactoria ao problema. Os vendedores ambulantes de Vilagarcía volven protestar por compartir a feira con tránsito de vehículos. Os feirantes advirten do perigo que supón pros clientes e vendedores. Piden o informe da Policía Local que avala a seguridade desta convivencia e comezarán a mobilizarse se non reciben unha solución. Os vendedores ambulantes de Vilagarcía volven mostrar o seu malestar co goberno local pola distribución das zonas da feira. Os feirantes denuncian o perigo que supón a convivencia no mesmo espazo dos postos e o tránsito de vehículos. Temen que calquer día aconteza unha desgraza. A ver, consecuencias, que isto pode traer unha desgracia. É dicir, eu penso que os políticos debían de pensar ter un pouco de conciencia que quen se vai facer responsable dun posible atropello que pode... Porque, a ver, ca circulación da xente, en calquer momento hai un atropello. Que pasa? Vanos a botar depois a culpa aos vendedores por estar o mercadillo aí? Vanos a botar a culpa dun accidente ou dunha desgracia? Os feirantes non entenden a decisión do goberno de Vilagarcía. Por iso solicitarán á Policía Local o informe que avala que a convivencia entre postos e vehículos é segura. Sí, nos presentamos este martes no rexistro que queremos saber o informe da Policía Local se é favorable ou non. O Concello explicou que o tránsito de vehículos por esa zona é importante para a vila, unha situación que xa falaran cos comerciantes, feito que os feirantes consideran que non é certo. Segundo explican, comenzaron coas conversas, pero a decisión foi tomada sen consenso polo Concello. No, a ver, non é que aceptáramos, a ver, hai un ano, fixo en xullo un ano e pico, chegouse a un acordo de que se seguían con este plan que se habría de consensuar, a ver, de momento aquí nadie consensuou. O Concello tomou a decisión por eles mesmos, a nós ainda nunca nadie nos chamou para explicarnos realmente como vai quedar a cousa. Os comerciantes temen que detrás de todo isto só haxa unha explicación, que o Concello non queira que a feira se manteña na vila. O Concello de Vilagarcía nunca tratou de potenciar o mercadillo de Vilagarcía. Ningún equipo de goberno que houve en Vilagarcía sempre poñendo pau nas rodas aos vendedores. E isto, eu penso que este é o remate. É o remate, xa, se queren eliminar o mercadillo, pois que o quiten dunha vez, que o digan claramente, pero non que nos estén perxudicando como nos están perxudicando. Os feirantes piden solucións para poder traballar con seguridade e garantías. De non ser así, comezarán a mobilizarse para defender o seu sustento. Agardan contar co apoio da veciñanza, igual que na recollida de sinaturas de hai uns meses. Pollo mobilizarase contra o peche da sucursal de Abanca en Campelo. O Concello convoca a veciñanza para unha manifestación que se celebrará mañá a partir das 8:30 da tarde en Campelo. Nunha reunión, responsables do banco confirmaron a súa decisión de pechar esta oficina a partir do mércores 8, algo que aseguran do Executivo local suporá un grave problema para moitas persoas da parroquia de San Xoán. Os veciños que non poidan desplazarse ata Barca ou Combarro quedarán sen posibilidade de recibir asistencia presencial. Dende o Concello apuntan a que a medida atende únicamente a motivos económicos, polo que ademais de promover a mobilización lanzarán unha campaña informativa para animar a colectivos e particulares a retirar os seus fondos e contas de Abanca. Satisfacción no Executivo sonense tras a xuntanza mantida co presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Na reunión abordáronse varios proxectos de envergadura para o municipio, como son a construción do novo colexio de Portosín ou o novo centro de saúde en Porto do Son. O rexedor sonense mostrouse moi satisfeito da xuntanza mantida co titular do goberno autonómico. A reunión tiña como principal finalidade abordar diversos asuntos de interese para o municipio, co fin de axilizar o seu proceso de execución. Unha delas se cadra o máis avanzado é a construción do novo colexio de Portosín, que irá aparellado á remodelación que a demarcación de Costas ten previsto realizar na praia de Coira, e que incluirá tamén o derrube do actual centro educativo ali emprazado. Nós estamos ahora co plan especial, que xa está aprobado provisionalmente,
Temos o informe de calidad ambiental xa aprobado e vamos a remitilo agora á Dirección Xeral de Urbanismo para que nos aprobe este documento e así xa ser capaz de poñer os terrenos a disposición da Consellería de Educación para que empezar a redactar o proxecto. Nós queremos intentar chegar a un acordo cos propietarios dos terreos. Se chegamos a un acordo mellor, porque vamos a poñer toda a nosa parte, e se non teremos que ir á expropiación. E tamén, polo que me informan de costas, porque este sabes que é un proxecto que participa en 3 administracións, que é a do Estado, a Consellería de Educación a través da Xunta de Galicia e o Concello de Porto do Son, e polo que me comentou Rafael Emil, que xa está adxudicado o proxecto de demolición. Nós queremos retirar este colexio, recuperar esta contorna, pero xa nos pide acondicionar todo o que é o paseo de Coira. A xuntanza co presidente da Xunta trouxo tamén avances importantes en canto á construción do novo centro de saúde na localidade, outra das prioridades do goberno sonense. Feijóo trasladoulle ao rexedor que será unha obra prioritaria para a Xunta, permitindo así mellorar as prestacións do actual dispensario. Agora, neste momento, intentando xa conseguir os terreos, temos 2 ubicacións, a ver onde un xa serían terrenos municipales e outros teríamos que facernos cos terreros que xa temos un aproveitamiento do 10% en esa superficie, non? E a ver se somos capaces de chegar a un acordo co propietario e tamén poñer os terrenos a disposición da Consellería de Sanidade para tamén redactar este proxecto. Na xuntanza a que tamén asistiu a tenente de alcalde María Maneiro, tratáronse tamén outros asuntos de interese, como a marcha das obras de mellora da fachada marítima de Porto do Son, nas que a Xunta está a investir preto dos 5 millóns de euros, ou novos proxectos de saneamento, como é o caso dos previstos para Queiruga ou San Pedro. Momento para a publicidade, regresamos nuns segundos con máis novas, entre elas a proposta do BNG para a creación dun consorcio forestal en Galicia coa participación de capital público. Ata agora. Continuamos nas novas do día. Crear un consorcio forestal en Galicia coa participación de capital público. Esta é a proposta que o BNG levará ao Parlamento o vindeiro 14 de setembro. Segundo a formación, a sentenza da Audiencia Nacional contra a continuidade de Ence Lourizán abre un novo panorama para o sector forestal galego. Reclaman á Xunta que lidere este proxecto que sinalan tería que levarse adiante con ou sen a pasteira. Para o Bloque Nacionalista Galego, a sentenza da Audiencia Nacional contra a continuidade de Ence en Lourizán abre unha oportunidade para desenvolver un novo proxecto para o sector forestal de Galicia. E diante desta situación, a Xunta non pode poñerse de perfil, e menos poñerse de fronte. Parécenos absolutamente lamentável e impresentável o que dixo o señor Rueda aquí en Pontevedra nos pasados días, onde actuou como un auténtico hooligan de Ence, dicindo que a Xunta non ten alternativa e, polo tanto, reincidindo na defensa dun emprazamento ilegal. O BNG levará a súa proposta ao Parlamento de Galicia o vindeiro 14 de setembro. A moción reclama a Xunta que lidere activamente a mesa polo futuro de Ence e que xunto ao Goberno Central se coordinen para recuperar os terreos que ocupa a pasteira. Pero a proposta central é a creación dun consorcio público-privado pro futuro do sector forestal. Un complexo industrial con participación pública e tamén con participación do sector forestal galego, por certo, non é nada novo, xa existe nos países nórdicos, e este consorcio, este complexo industrial, pode facerse, desde logo, con Ence ou sen Ence. Ence non é imprescindible nesta ecuación. Poden estar como impulsores deste gran proxecto a Xunta e o sector forestal galego, que ten moito que decir. Un proxecto ambicioso que creen dende o BNG se podería levar adiante con fondos públicos, tanto europeos como estatais e autonómicos, e confían en que xere máis riqueza e postos de traballo. Este complexo industrial ten que incluir 3 elementos. Unha fábrica de celulosa co peche do ciclo, é dicir, fabricando tamén papel, un centro de transformación da madeira en bioproductos e biomateriais de alto valor para a construción, para a industria téxtil, a viscosa, por exemplo, e as biorefinerías, e, en terceiro lugar, un centro de investigación e innovación en relación coa industria forestal. En canto á súa ubicación, os nacionalistas apostan por que sexan as universidades galegas as encargadas de buscar a máis axeitada. Ante a postura da Xunta de Galicia, que defende que non hai alternativa a Lourizán, Bará acusounos de ser hooligans da empresa.
a Xunta do Partido Popular demostrou estar completamente sometida aos dictados e aos intereses de Ence e por iso replican como papagaios o que di a empresa. A Demarcación de Costas do Estado, en colaboración co Concello de Outes, vende realizar a rexeneración dun espazo de alto valor ambiental e ecolóxico ubicado no lugar de Espiñeiro. A zona converterase nos últimos anos nun vertedoiro ilegal no que se acumulaban toneladas e toneladas de residuos. A zona de Espiñeiro está libre xa de residuos. Nos últimos anos o lugar converterase nun vertedoiro ilegal, onde se acumulaban toneladas de lixo. A actuación de rexeneración levada a cabo pola Demarcación de Costas do Estado, en colaboración co Concello de Outes, permitiu a recuperación deste espazo, cun gran valor medioambiental. Nos levábamos falando meses facendo xestións con Costas, a Demarcación de Costas do Estado aquí en Galicia, bueno, pois porque parte dese terreno onde se situaba este vertedoiro pertencíalle ou estaba dentro do que sería da propiedade de Costas, non? E, bueno, finalmente chegamos a bo porto, Costas tramitou un proxecto implicando bueno, neste caso a empresa Traxa e durante 2 semanas levouse a cabo a retirada de escombro, de varias toneladas de escombro e, bueno, deixamos ese espazo, bueno, pois como debe estar, sen este lixo que era un problema medioambiental e tamén paisaxístico de primeira orde, non? Pero o Concello xa ten en mente unha nova actuación para a zona. Da man da propia Demarcación de Costas estuda agora diversas opcións para poñela en valor, o tratarse dun espazo natural, que está incluído na rede de espazos naturais protexidos a escala da Unión Europea, mediante a figura da Rede Natura 2000. Nas conversas que tivemos ao longo destes meses con Costas de Galicia, bueno, pois tratouse tamén a posibilidade, non, de levar a cabo algún tipo de actuación de posta en valor deste espazo, non? Estamos aínda traballando nese sentido. É verdade que o máis importante era retirar todo o escombro, todos os residuos que ali había. Agora estamos vendo a posibilidade, bueno, pois de poñelo en valor, mesmo con algún tipo de actividade que promocione, bueno, pois xa que se trata dun espazo onde aniñan moitas aves, bueno, pois promocione o turismo ornitolóxico. Temos que ver as opcións, hai boa sintonía con Costas, coa Demarcación de Costas, bueno, ora o que temos é que concretar que se pode facer, non? Pero, bueno, o máis importante, como digo, é que se retirara este vertedeiro. Continuamos falando de medio ambiente. O Concello de Portodosón organiza para este vindeiro sábado unha xornada de concienciación ambiental na praia da Aguieira. A actividade levarase a cabo a partir das 11 da mañá. Nela tomarán parte os regatistas olímpicos Iago López Marra e Caena Cunce. Esta mañá presentábase na Casa de Cultura de Portosín a xornada de concienciación ambiental organizada pola Concellería de Medio Ambiente. A actividade desenvolverase este vindeiro sábado a partir das 11 da mañá na praia da Aguieira. É a segunda vez que gracias a Iago e a súa idea, foi antes de ir para Tokio, faloume da posibilidade de facer unha xornada nova desta de concienciación ambiental. Xa fixéramos hai 2 anos unha na praia de Coira, o cal tamén resultou moi atractiva para a xente, saleu moi ben, entonces buscamos esta vez na praia de Aguieira para facer esta nova xornada. Na iniciativa tomarán parte o regatista olímpico local Iago López Marra e a súa noiva, a brasileira Caena Cunce, medalla de ouro nos pasados Xogos de Tokio. Os dous destacaron a importancia de xornadas como esta e tamén da necesidade de coidar o noso medio ambiente. Concienciar a xente, ¿no? Porque a verdade que temos a gran sorte de poder viaxar por todo o mundo e ver a cantidad de lixo que se deposita en terra, ao final acaba no mar e tamén pues, que o propio lixo tamén se tira directamente ao mar. A verdade que é un tema que nos preocupa moito porque ao final o mundo que temos é só non temos opción B ou C, así que a verdade que estamos moi comprometidos con eso, intentamos facer ver a xente, as novas xeracións, que o importante está por vir e temos que cuidar o medio ambiente e o que temos. Há muitos anos aqui que venho e nosotros vemos a quantidade de basura que está como aumentando en el mundo. Entonces es que dijo Iago, no es como la limpieza en sí, pero es como pensar o que hago en casa para mejorar para mañana, ¿sabes? No desenvolvemento da actividade marcada na campaña Infinitamente Natural, colaboran tamén diversas entidades locais,
como é o caso do Real Club Náutico de Portosín, a Escola de Surf As Furnas ou a propia Confraría de Pescadores de Portosín. Estamos totalmente involucrados nas limpezas das playas, no mar en sí, porque de eso vivimos, e xa nosos socios, os nosos barcos, todo mariñeiro en día intenta ou fai que se limpe un pouco máis o mar, non botar tanto desperdicio. Non haberá límite de prazas nin se require tampouco inscripción previa. Todos os participantes recibirán un agasallo do Concello e participarán tamén nun sorteo. Suma e segue. Esta mañá un camión volvía a trancar na ponte do tren na parroquia de Alba, en Pontevedra. O vehículo circulaba pola PO 225, vial que unha estrada de Vilagarcía coa Nacional 550 en San Caetano. O accidente produciuse no entorno das 9 da mañá. Foi unha patrulla da Policía Autonómica a que alertou da situación e cortou o acceso a esta zona dende a estrada de Vilagarcía para evitar maiores problemas. Non houbo danos persoais, pero si materiais, xa que o remolque sufriu danos importantes. O tráfico restableceuse ao redor das 11:15 da mañá. Mais actualidade, a Asociación de Amigos de Valle Inclán presenta unha nova edición de Luces de Bohemia en conmemoración aos 100 anos da súa publicación. O libro editado por Chema Pazgago recolle as escenas que foron censuradas da escritura original do autor vilanovés. A presentación tivo lugar na Igrexa da Pastoriza, tan venceñada a vida de Valle Inclán. Vilanova continúa afondando na historia de Valle Inclán e poñendo en valor a súa obra. Froito deste traballo, a Asociación Amigos de Valle Inclán lanza unha nova edición de Luces de Bohemia editada por Chema Pazgago. A presentación do libro tivo lugar na Igrexa da Pastoriza como homenaxe aos 100 anos da publicación original. E agradecer a Chema este magnífico traballo de edición de Luces de Bohemia, que, como sabedes, por desgracia, non se puido presentar o ano pasado por tema da pandemia. Pero, bueno, é un homenaje que lle debíamos. Por suerte, en esta ocasión podemos facelo aquí na Iglesia de Pastoriza, tan emblemática para Valle Inclán, como todos sabedes, por ser o lugar en que se bautizou, moi preto da súa casa natal. O traballo de Pazgago marcará o futuro desta edición, xa que a obra inclúe as escenas que foron censuradas pola revista España do texto original de Valle Inclán. Hasta ahora se pensaba que Valle Inclán había hecho las 11 primeras escenas y había añadido 4 más en la edición definitiva de 1924. Pues no. Aquí se pone de relieve cómo Valle Inclán entregó las 15 escenas a el editor en entregas, al director de la revista España, Luis Araquistain, muy amigo de Valle, pero vaya pájaro. Y os voy a contar por qué, ¿no? Siendo muy amigo de Valle, no le tembló el pulso para censurar su obra. As escenas censuradas son claves na obra e na visión da época de Valle Inclán. As súas obras inspiraron a outros artistas da época. En la escena número 11, que también fue censurada en París en el año 63, pues la madre con el hijo muerto por los disparos de la policía, si uno lo lee con detenimiento, es exactamente lo que Picasso, a la izquierda del Guernica, va a pintar con la mujer con el niño muerto. A Asociación de Amigos de Valle Inclán entregou un libro a cada un dos socios que a compoñen, pero o libro está tamén á venda para os interesados. Para adquirilo, deben poñerse en contacto coa propia asociación. A ansia de superación do deportista Vítor Loira non coñece límites. O pontevedrés, unha das caras visibles da Asociación Sociosanitaria de Enfermidades Infecciosas, Intestinais e Ostomizados, competirá este ano no Ultra Triatlón Tierra Astur, unha proba extrema coa que ele e a súa muller, diagnosticada dela, buscan dar visibilidade a estas enfermidades. Non hai reto que se lle resista a Víctor Loira, o pontevedrés vicepresidente da Asociación Sociosanitaria de Enfermidades Inflamatorias Intestinais, xa ten nova meta, rematar o Ultra Triatlón Tierra Astur. Creo que este ano vamos nas mellores condicións entrenados para ir, máis que nunca. A cabeza, que é o máis importante, temos no seu sitio. Pouco máis que dicir, bueno, que vamos alá a intentar acabalo. Loira viaxará a Asturias. A cita será os días 9, 10 e 11 deste mes e será a segunda vez que compite nesta proba. Na primeira ocasión quedou a tan só 4 kilómetros de completala. Se primeiro estomizado, enfermo de Crohn, que acaba unha proba que de un alto porcentaje. E si estes anos creo que estou pasando un inverno maravilloso por ese sistema, porque collo masa muscular no verano facendo retos ou deporte máis extremo, e cando chega no inverno que non faz nada, pois realmente o Crohn para min é pasaseiro.
Como enfermo de Crohn, portador dunha bolsa de ostomía e con sedais perianais, a intención de Víctor Loira é conseguir visibilizar este tipo de enfermidades. Non só a súa, tamén a da súa muller Tita García, diagnosticada de ELA, que o acompañará nesta aventura. Remate ou non remate é un héroe e non só no sentido deportivo, sino no sentido personal da palabra. E dentro do Concello de Pontevedra lle queremos transmitir a nosa gratitud e a nosa honra de que leve o nombre de Pontevedra por toda España, por fora de España tamén, porque é un honor para nós. Porque a visibilización é unha peza fundamental para mellorar a vida das persoas con estas patoloxías. En este tempo que estivemos facendo campañas deste tipo e retos deste tipo, se ha conseguido prestar atención psicolóxica este ano a 8 familias. Se consiguió tamén, fai un mes, inaugurar 5 baños de seres ostomizados en toda España. Se ha conseguido tamén el reparto de pañais para persoas que o necesitan. Se ha conseguido tamén que las abogadas loitara por los dereitos de las personas con distintas discapacidades. O ultratriatlón Tierras Tour divídese en 3 etapas, 10 kilómetros a nado e 140 en bicicleta o primeiro día, 280 kilómetros de ciclismo no segundo e 84,4 kilómetros de carreira a pé na última etapa. Ata aquí as novas do día deste xoves 2 de setembro. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis novas. Ata logo.